Que tal, señoras e señores? Benvidos a esta terceira edición do En Xogo Traíñas. Xa o ven, 4 de 4, tanto para Megrove como para Mecos. E ollo, 5 de 7 na Liga San Miguel para Hondarribia, que está moi forte, están as tres traiñeiras moi forte a fronte das tres competicións. Tamén veremos Castropol, esta sorpresa que se incorporou á Liga Galega na súa División B. Imos debullar todo o que aconteceu na fin de semana na Liga Galega masculina, feminina e tamén na Liga San Miguel. E para iso van nos acompañar, como sempre, dous convidados. Un chega dende a Liga Galega División A, outro dende a Liga Galega División B. Dende a Liga Galega División A, adestrador da Pobra, Chiqui Parada. Que tal? Boa tarde, Chiqui. Moi boas. Bueno, primeiro ano como adestrador, canteirán da Pobra, volves ao club da túa vida, primeira experiencia como adestrador, que tal? Home, para min está sendo unha gozada, non? Porque así se meto a pata tamén estou na casa, entonces para min está sendo un ano bastante bonito. Bueno, cumplindo obxectivos na Pobra? Pasiño a pasiño, creo que sí. Pois iremos vendo como lle foi a fin de semana o equipo da Pobre, tamén iremos vendo como lle foi a fin de semana a un dos novos nesta Liga Galega de Traiñeira. Sempre lle hai que dar a benvida aos novos clubs, un deles é o equipo de Mera. Pablo Cibeira, remeiro, presidente, xornalista, encárgase absolutamente de todo. Pablo, que tal? Boa tarde. Que tal, boas? Bueno, que tal esta locura de enrolar a un novo equipo nunha nova competición? Pois está claro que é unha locura total, pero, bueno, andamos traballando moita xente, eu estou aquí, pero, bueno, porque como son xornalista, pois me mandan, ala, veña, aquí para a televisión. Pero, bueno, en definitiva, hai moitísima xente e para facer todo eso posible é necesaria a colaboración de moitas persoas. Bueno, é unha primeira experiencia, supoño que os resultados serán algo secundario. Fixaredes vos noutras cousas, xa saíre o importante. O obxectivo é completar o equipo e estar en todas as regatas e aprender. E pouco a pouco ir dando pasiños cara adiante. Non vamos a chegar agora e estes outros clubs como Puebla e demais están anos luz por ahora. Bueno, pois con Pablo, con Chiqui e con todos vostedes iremos comentando o que aconteceu primeiro na Liga Galega. E unha cuarta proba que nos leva cara a Oleiros. Houve unha proba puntuable esta fin de semana, disputouse o sábado, foi esa bandeira que se disputou, xa o dicimos, no concello coruñés de Oleiros. E a primeira pregunta que poñemos na mesa, sobre todo para Chiqui, é imparable a Megrove, Chiqui? Bueno, eu creo que a estas alturas é o candidato firme que hai. Se había algunha dúda, este fin de semana despejou por completo. Veselle potente, ten margen de maniobra porque ten moitos puntos acumulados de ventaxa e con eso podes traballar con moitísima máis tranquilidade. Eu creo que a Megrove xe por hoxe ten que gañar a Liga. Dende a loxanía da Liga B, Pablo? Ten un equipo moi feito, ben traballado, remeiros de moita calidade e penso que está un pasiño por diante dos outros rivais. Bueno, xa estamos vendo imaxes do que foi a regata, o primeiro, condicións do campo de regatas. Chiqui, como estaba a tarde do sábado? O que máis chama a atención, o vento. Sí, bueno, con esta igualdade que hai, unhas poucas rachas entre unha tanda e outra poden propiciar sorpresas, non? O campo de regatas, a verdade é que estaba perfecto a nivel de poder remar, pero sí que entrou un pouquiño de vento máis na segunda, baixo o meu punto de vista, pero bueno, os favoritos non lles influeu para nada, os que estamos aí ás piñas, pois un día vai para un, outro para outro. Estamos a ver imaxes da primeira quenda, onde estaba Salgado Carreiro 1, Bueu Carreiro 2, Vilaxoán Carreiro 3 e Coruxo Carreiro 4. Non estaba a Pobra, que estaba en quenda de honra. Non sei que preferides, como anda bailando tanto a clasificación, ás veces é Vilaxoán quenda de honra, outras vos, outras Coruxo, que é preferible, sair nesta primeira quenda ou sair na quenda de honra? Eu, preferiblemente, prefiero quenda de honra. máis que nada pola motivación que tes, porque
a clasificación che indica que estás aí en ese cuarto posto meritorio, pero bueno, se estás na primeira, como lle pasou por exemplo a Coruxo esta semana, sabes que gañando a tanda, e se incluso a gañas con solvencia, o máis seguro que lle metas o dente a algún dos da tanda do honor, non? En tanda do honor sempre tes a aspiración de que se a gañas pode gañarlle a todos os demais. Aí estamos a ver o percorrido, primeiro longo por diante Coruxo, pero moi igualado con Vilaxoán e sobre todo con Perillo que buscou aguantar ese ritmo no primeiro longo, pero conforme ian pasando os metros, foi Coruxo impoñendo a súa lei. Sobre todo chámonos a atención un dato, nos longos de volta conseguiu sacarlle moita distancia a Vilaxoán, que son dous equipos moi parellos no longo de ida, pero no longo de volta gran diferenza. Que pasaba nese carreiro 4? Bueno, o carreiro 4, pois tal vez onte podría estar un poquinho máis resguardada das rachas de vento que pudera haber, porque estaba cerca do muelle do Burés, pero bueno, Coruxo é un equipo que aspira a estar aí, como a nós en loita da tanda de honor, fixo os deberes ben, saliu unha boa regata. Bueno, xa estamos a ver quenda de honra, aí estaba a Pobra, carreiro 1, aí estaba a Megrove, carreiro 2, aí estaba Mugardos, carreiro 3, e aí estaba Ares, carreiro 4. E que non sei se coñecedes vos tamén ese campo de regatas, Pablo, porque ao final compartides Concello, non sei se compartides adestramentos con Perillo. Compartimos ría, moitas veces nos toca traballar nesas augas de Santa Cristina, de Perillo, e, bueno, realmente unha zona moi interesante, porque o mar traballa de xeito distinto ao que temos en Nera. Entón, solemos pasarnos por ali de vez en cando. Bueno, estamos a ver xa quenda de honra, Chiqui, primeiro longo, a Megrove Mugardos moi por diante da Pobra e de Ares. Ares perdía 7 segundos, vos perdíades 6 segundos. Pouco a pouco, Ares consegue refacerse, digamos que a vosa perda de segundos é proporcional en cada un dos longos, e chega un momento no que Ares lle mete o dentro, como ti dicías, a Mugardos. Estamos a ver a segunda virada, moi por diante a Megrove, con 6 segundos de vantaxe sobre Mugardos, 9 sobre Ares e 14 sobre vos. Sí, bueno, Ares está demostrando que vai de menos a máis. De feito, os primeiros longos non suele meter cabeza con respecto a outros rivales. É dicir, ti crees que é estrategia de remado ou de estilo? Ou o seu plan de entrenamiento, non? Por exemplo, aí tes o exemplo de Cabo na CT, é un equipo que vai constante, non é un equipo explosivo nos primeiros dous longos, pero sí que a súa constancia, cando ao mellor os demais lle ven o baixón, están aí. Entonces van a piñón fijo e chega un momento que cando estás a par igual chegan un pouquiño máis frescos e Ares fixo un último largo espectacular. Bueno, estábamos vendo esa cámara subxectiva que estaba no bote da Pobra, contento coa regata que fixestes? Sí, Suso e máis eu estamos contentos, aparte remaron dous chavales, dous juvenís de primeiro ano, de 16 anos, estamos moi contentos porque dous largos aguantamos o tipo e despois tuvemos que facer a nosa regata. Bueno, aí estamos a ver como a Megrove chegou moi distanciado, a Megrove que fixo un tempo de 19:48, pero na segunda posición, terceira Ciaboga, Mugardos viraba por diante de Ares. E no último longo, Ares meteulle nin máis nin menos que 12 segundos a Mugardos. Isto, falando dun equipo de Mugardos, é algo que, polo menos, chama a atención. Chama moito atención. Ares ten unha remada moi consolidada, e Mugardos é un equipo que estaba chamado a facer grandes cousas esta temporada porque fixo unhas incorporacións bastante importantes, pero ao final pois non está obtendo resultados que teóricamente cabía esperar. Fálase, podría haber explicación para o que aconteceu, Chiqui, ou foi cuestión de forzas? Bueno, eu que sei, ao mellor Ares fixo unha maniobra bastante boa fora, veste aí, o que está collendo que vai diante recupera ánimos, o que ve que o collen, ao mellor empezas a poñer nervioso, e se te sales de remada, perdes confianza, evidentemente podes perder moitísimos segundos, non? Pero bueno, xa che digo, Ares fixo para min un moi bo largo, independientemente das rachas de vento que houbera ou non. Bueno, a verdade é que quedaron segundos con todo o merecemento. Aí estamos a ver a clasificación definitiva desta bandeira Salgado Conxelados. A Megrove 19:48, Ares quedou a 7 segundos, Mugardos a 16, Coruxo a 23, a Pobra a 34, Vilaxoán a 41 segundos, Salgado Perillo a 1 minuto e 10 segundos e Bueu na última posición a 1 minuto e 39 segundos.
E esta foi a única proba que houve na fin de semana, así que recapitulamos despois de 4 probas puntuables na Liga Galega A. Esta é a clasificación, a Megrove máis líder aínda con 32 puntos, son 7 de vantaxe sobre Ares, e que se están a intercambiar Ares e Mugardos nas segundas posicións, tamén algún segundo posto da Pobra, Ares 25, Mugardos 23, a Pobra 20, Vilaxoán e Coruxo, aí tamén hai unha loita bonita con 16 puntos, Salgado Perillo con 8 puntos e Bueu con 4 puntos. Na bancada dúas é moi importante porque é o apoio do Popa. Se levas unha boa dúas, o Popa rema moi cómodo, eu che digo por experiencia, porque a min de ir con unha persona con outra Popa, pois se nota moitísimo. Se levas unha persona que te este apoiando en todo momento na entrada no final, se che fai moito máis fácil. Para min a bancada dúas é unha bancada fundamental dentro do equipo. Ten que ser unha persoa físicamente forte, ao mesmo tempo que sexa capaz de marcar aos marcas, e de darlle pois, a tranquilidade que necesitan ou o impulso necesario nun momento de cambio. É casi máis importante que o marca, ten que ter moi boa coordinación, moito sentido do ritmo e da remada, marcar ben e sobre todo pois eso, marcar ben a remada é o que leva a todo. É o sitio tamén un pouquiño máis exigente, máis duro, o sea que ten que ter unha física importante. Un pouco calculador e un pouco que che sepa levar o equipo. O marca consiste en manter unha remada, consiste en sacarche o ritmo cando o equipo necesita, e o dous teñe que aguantar moito o ritmo. Sempre analizamos posición por posición. Algún dicía, é unha das posicións máis importantes do bote. Non sei se entendedes que hai algunha posición máis importante que a outra, ou se este comodín outros adestradores é o deporte puro de equipo por excelencia. Sí, é o deporte puro de equipo por excelencia, pero cada posto ten as súas peculiaridades, non? Como ben dixeron aí, benlle compañía, para min o 2 é o posto máis difícil da treiña. O máis difícil? O máis difícil de todos. Pois eu creo que o máis difícil é o do patrón. Bueno. Para min é o máis importante. Pero bueno, importantes ao final son todos, porque... Esas discrepancias. Está ben que haxa discrepancias e está ben esa sección na que debullamos posto por posto como é unha traiñeira. Xa vimos Liga A, agora o que toca é ver Liga B. E a Liga B fai que nos despracemos cara ao Grove. Con esa bandeira, Virxe do Carmes, antes lle preguntaba a Chiqui se alguén podería parar o equipo de Amegrove, agora pregúntolle a Pablo, alguén poderá parar o equipo de Mecos? Castropol. Velo con posibilidades? Eu creo que sí. Sí. Algúnha regata seguro que Castropol se leva a bandeira. Non vai ter fácil, pero seguro que o conseguirá. Bueno, aí estamos a ver imaxes. Coméntanos primeiro, Pablo, como estaba o día, como estaba o campo? Pois o campo había un pouquiño de vento, o primeiro e o terceiro largo sopraba a favor e o segundo e o cuarto en contra. Había igualdade entre as rúas e a diferencia entre quendas tampouco é que houbera unha diferencia de vento. A igualdade nese sentido, onte ali no Grove non se pode botar nada por ese tema. Aí estamos a ver imaxes da primeira quenda, aí onde estaba Mera, do noso compañeiro Pablo, estaba Vila de Cangas e estaba Rianxo. Non sei se che sorprendeu que Vila de Cangas rematara por diante de Rianxo, ademais cunha boa diferenza, aproximadamente 15 segundos. Vila de Cangas onte fixo un auténtico regatón. Estaba quedando sexto en case todas as regatas e sorprenderon a Rianxo. Rianxo se veu un poquinho máis abaixo, penso que Rianxo meteu algún cambio na tripulación e
e penso que aí pagaron un pouquiño esas rotacións. Vos movéndovos a 30 segundos de Rianxo nesta regata, ata o de agora forestes pechacancelas en toda a regata. Non sei se agardades melloría, polo menos estar cada vez, co paso das xornadas, cada vez máis preto dos outros equipos. Intentaremos traballar con ese objetivo e algún día pois a ver se podemos abandonar ese farolillo rojo que se di, pero bueno, o objetivo tampouco é non traballamos en base a números, nin nos semana a semana, adestramento a adestramento e centrándonos en mellorar nos mismos. Non estamos en disposición de compararnos con ningún outro club. Bueno, aí estamos a ver xa quenda de honra, con Mecos, con Castropol, con Cesantes e con Chapela. Primeiro, Chiqui, como ves a Mecos? Un equipo se cadra con potencial para estar competindo na División A. Sí, xa demostraron o ano pasado tamén que podían ter nivel de Liga A, non? Este ano, pois, para min son favoritos, en que, como ben di Pablo, Castropol algunha ya pode gañar, pero bueno, eles teñen a experiencia da continuidade de competición de anos anteriores que Castropol ao mellor este ano non ten, non? Eso é un hándicap para ele. Falábamos con Iván, que estivo aquí a semana pasada de Mecos, ademais que é unha traiñeira con xuventude, rapaces moi prometedores. Vedes a Mecos con esta xeración capaz de reverdecer vellos tempos? Ou ainda é moi pronto para... Nunca se sabe, pero a pinta é boa, porque teñen esa xeración de xuvenís que sempre están aí con vitorias en Batel e Treineiriño, seguramente están chamados a facer historia. Aí estamos a ver, Mecos primeira, Castropol segunda, e onde houbo cambio foi na terceira posición. Unha loita moi pechada entre Cesantes e Chapela, e xa ven, son esas pequenas victorias das que sempre falamos, porque Cesantes gañoulle por primeira vez a Chapela e celebrouno prácticamente como se fose unha bandeira. Que importantes son esas pequenas grandes victorias. Para un club como Cesantes, estar aí na terceira posición, penso que é un gran triunfo, e un club como Chapela, ademais, que son veciños e demais, seguramente terán as súas rivalidades e as súas historias, pois supoño que para eles les faría especial ilusión. Bueno, bonitas loitas as que hai, non, Chiqui? Este é o dache motivación, non? É máis como ben di el, veciños. Eu teño moitos compañeiros aí en Cesantes, e sei que é difícil estar aí, clubes humildes, este pasiño deron é importante, non? Pois esta foi a clasificación da Bandeira Virxe do Carme, con Mecos Mondariz, que fixe un tempo de 19.55, Castropol rematou a 11 segundos, xa o ven Cesantes a 41, Chapela a 48, Vila de Cangas a 57, Rianxo a 1 minuto e 12 segundos e Mera a 1 minuto e 50 segundos. Ganar a regata sempre gusta, pero senta por riba na casa, pois a verdad que estamos moi contentos. A pola quinta e a polas que veñan, pero bueno, vai ser unha temporada dura e larga, ainda queda moito por bogar, a verdad. Nos hoxe fixemos unha regata bastante completa, bueno, pois o Mecos e Castropol están moi por encima do resto dos rivais, e bueno, con Chapela estivemos dous largos pelexando e logo ao final creo que nos supemos estar un poquinho mellor dentro da regata. Así está a clasificación na Liga Galega na súa División B, Mecos Mondariz líder con 28 puntos, Castropol 24, Chapela 18, Cesantes 15, Rianxo 11 puntos, Vila de Cangas 10 e Mera con 5 puntos. Ola, moi boas a todos outra vez. Esta semana imos a falar do sincronismo, que é a capacidade que teñen os remeiros para sincronizar as súas fases efectivas de palada. Significa isto, que todos empezan a aplicar forza no mesmo instante e que todos deixan de aplicar forza tamén no mesmo instante. O importante do sincronismo é que só depende da técnica do propio remeiro. Vamos a partir, como sempre, vendo nesta gráfica a curva de forza de un remeiro medio que pode estar nunha regata, 37, 38 paladas por minuto, por exemplo. Pero que pasa se se desincroniza? Vexamos na próxima gráfica. Se un remeiro se adianta 3 centésimas, só 3 centésimas respecto dos seus compañeiros, a súa forza vai a ser a mesma, pero a potencia non. Vexámolo en números. A forza vai a ser a mesma, 0 kilogramos de diferencia. Pero que pasa? Que a potencia é o produto da forza pola velocidade. Na gráfica podedes ver, en laranxa, a curva da velocidade. Cando a forza se despraza respecto á velocidade, a potencia diminúe.
tanto que son 48 vatios os que estamos perdendo, e isto supón, ao cabo da regata, 0,9 segundos perdidos. Dun xeito agregado, se tres remeiros se desincronizan 3 centésimas de segundo, o cal é bastante habitual, estamos a perder case 3 segundos ao longo da regata. Sen ter en conta, ademais, que a propia curva de velocidade se ve afectada polas forzas negativas que supón ter a remeiros asíncronos. En conclusión, o sincronismo é un parámetro fundamental e depende únicamente da técnica de cada remeiro. E, ademais, pequenos desaxustes de asincronía como 3 centésimas nos poden custar perto dun segundo ao final da regata. Porque no remo, como na música, o compás é o máis importante. Isto é todo por hoxe. Que teñades boa semana. Saúdos. As sincronías de 3 centésimas. 3 centésimas, aquí teño a dous remeiros que pros que non somos deste mundo non é nada. Quer dicir, o máis normal será ter as sincronías de 3 centésimas. Non sei se é posible a sincronía perfecta. Para nos por agora, 3 centésimas non nos van servir de moito, pero bueno, se empezamos a sumar, creo que nos ese minuto, 50 segundos que nos quita mecos, hai moitas centésimas aí que temos que ir pulindo, pero bueno, pouco a pouco. Bueno, realmente increíble a precisión que ten que haber neste deporte. Sí, a ver, a sincronía perfecta non existe, non? Se ti de feito pos a cámara lenta, calquera adestramento ou calquera regata, non vas a ver que unha pala entre igual que outra, prácticamente. O problema era un pouco que dicía o rapaz ainda máis agravado, non? Que falábamos aquí un pouco. Se ti te adiantas, vas a encontrar o barco totalmente parado, vas a ser o primeiro que meta, estás arrastrando o peso dos teus 13 compañeiros, en un principio ti só. Entonces, se te adiantas para mal, reventaste vivo. Se te atrasas, eres demasiado pillo, encontras o barco en movimento e non eres efectivo. Explicouno moi ben, Chiqui. Agora imos falar dun club, víamolo en titulares, Castropol, compite con Mera. Pablo, é o segundo club, o igual que vos, que se incorporou este ano, pero Castropol está a ter moi bons resultados. Cal crees que pode ser a razón? Ben certo que este club xa ten un traballo de base de hai bastantes temporadas. Teñen, a ver, a principal diferencia respecto á nosa plantilla, nós temos moitos remeiros, entre os que me incluo eu, que non temos experiencia en treñeiras. En Castropol, sí, aparte ten xente do Banco Móvil, con experiencia amplia. Teñen un auténtico equipazo. Bueno, pois imos coñecer as sensacións que hai dentro dese equipo de Castropol a hora de competir na Liga Galega. Por que comezaron esta temporada? Acabamos de coller el club, esta junta directiva que estamos ahora, e collemos el club e unha das ideas é sacar a trainera e empezar a competir. A única forma de mantener el nivel de competición é competir con... O sea, estar nunha liga e poder competir con esa trainera para ter unha forma regular de regatas e non andar de vez en cuando como andábamos el año pasado. Moita xente da que está remando na trainera son remeros que empezaron de infantiles e de cadetes en el club e, bueno, por circunstancias deixáronlo, mentres foron a estudiar e agora, pues, bueno, volven todos máis ou menos a traballar, andan por ali cerca, a mellora de comunicacións de cara para os sitios onde se está estudiando é moi fácil volver ao club a entrenar e, entón, moita xente volveu e, bueno, ten gran ilusión e é moita xente con ganas de competir e de preparar unha trainera. Nosotros estamos fendo o mellor que podemos. Temos un grupo de 22 personas entrenando e ese grupo, pues, bueno, hai los de todos tipos, ¿no? Entonces todo el mundo está aportando lo que pode e a Liga, pues, estamos encontrándola, bueno, con bastante bon nivel. El objetivo é intentar ferlo lo mellor posible, non nos planteamos objetivos, o sea, ferlo lo mellor posible, non buscamos outro objetivo. Si quedamos primeiros, mellor que segundos. Esa é a esencia do deporte. E ademais decía Pablo que esta semana ou estas semanas incorporaran dos novos remeiros, co cal... Sí, fixeron aí dúas incorporacións importantes e interesantes que seguro que lle dan un pasiño máis, un puntiño aí de forza para o que queda de competición. Pois veremos se Castropol é quen de quedar por diante, polo menos nalgúnha bandeira de Mecos, ou se Mecos consegue facer pleno de vitorias esta temporada. E para rematar coa Liga Galega, imos acabar cunha proba
Bandeira Virxe do Carme, o igual que na categoría B, disputouse proba puntuable para a Liga Feminina e aí parece que Cabo da Cruz é a que manda. Cabo da Cruz que non conseguiu meterse na Liga Euskotren por só un posto, pero Cabo da Cruz parece que sí vai a facerse con certa claridade, con certa comodidade con esta Liga Galega. Bueno, o mérito que sempre falamos de Cabo da Cruz, que é capaz de sacar equipos en todas as categorías, meter equipos en campeonatos de Galicia, en campeonatos de España, e agora en remo feminino parece que ten o bloque máis sólido. Sí, a ver, eu creo que están traballando en boa liña, non? Porque se te fijas un pouquiño no equipo, é un equipo super xoven. Sí, rapazas moitas, 16, 17 e 18. Si están aí, levan 2 anos aí que están preto das que se están clasificando a CT, eu creo que traballando con este bloque un par de aniños máis pode ser unha treña moi a ter en conta. O complicado é manter a esas rapazas a partir dos 18 e 19 anos, cando comeza a aparecer a universidade, bueno, cando xa ten que haber uns desplazamentos para adestrar, sí, pero difícil darlle continuidade. Iso tamén pásanos a nós, non? Por exemplo, nós temos 5 xuvenís, eu en total este ano teño a 7 rapaces que están entre Vigo, Santiago e Coruña, hai que intentar inculcarlo, potencialo e que estén aquí. Problema de Cabo, son moi xustas, creo que son 15 ou 16 e ese aínda é un problema añadido a máis. Pero traballando este equipo eu creo que Beni pode sacar un rendemento de aquí a un ano ou dous bastante bo. 11:06 o tempo que marcou Cabo, 9 segundos máis tarde chegou o Clube de Remo San Martiño e 24 segundos máis tarde o Clube de Remo de Chapela. E con estes resultados, así está a clasificación. 2 probas, 2 vitorias de Cabo, que suma 6 puntos, San Martiño 4 e Chapela 2 puntos. E unha vez visto todo o que aconteceu na Liga Galega, imos coa Liga CT. E unha Liga CT que ameaza con levarnos a unha tiranía de Hondarribia. Ninguén o diría ao principio da temporada, pero levamos 7 probas puntuables e 5 vitorias para o equipo de Hondarribia. Primeira xornada, a de sábado, en Orio, modalidade de contrarreloxo. Imos ver o papel dos 3 galegos, pero o primeiro, Chiquiti, que remaches en ACT moitas temporadas, crees que alguén lle pode tusir a Hondarribia? A ver, Hondarribia en este momento está un paso por diante, pero eu de Urdaibai non me fío nada. Os vatios que hai, aparte, están facendo sobre 4 ou 5 cambios entre jornadas, non? Certo é que a Liga en este momento teñena complicado, o cal lle dá que se poden centrar en determinadas regatas puntuais, como Zarauz, campeonatos de Concha, e aí sí que lle poden morder tranquilamente. Aí estamos a ver o papel dos galegos. Samer Tolameu, Pablo, trocou de adestrador, pero non consegue de momento subir desa última posición, e vai a ser moi complicado. Está recurtando, pero claro, xa non hai marxe de manobra, nin de cambios, nin de experimentos. Aquí, se non faz un traballo durante todo o inverno, chega o verán e é moi precipitado. Cabo da Cruz, noveno posto nesta contrarreloxo, que remaches ali, coñécelos ben, Chiqui, foi o peor resultado, pero que non lle podemos estar exixindo todas as semanas un cuarto, un quinto ou un sexto. Non, e aparte un pouquiño que falábamos antes, non? Remaron na segunda tanda, un pouquiño que falamos da marea. Os da primeira tanda colleron toda a corrientada para arriba, esos primeiros longos palos rapidísimos, e despois o que falábamos, non? Para evitar ese corriente en contra, podes meter máis a unha marcha ou a outra do río, quítache, pero todo o que che deu no primeiro longo telo aí. Despois xa que a marea parada nin che dá nin che quita, entonces eu creo que pagaron un pouquiño o ir na segunda tanda en tema de corrente. Loitar, eu sei o que hai, aí hasta o final. E en quenda de honra, aí estaba a Sociedade Deportiva Tirán cos 3 grandes, con Orio, con Urdaibai e con Hondarribia. E vaya, a Sociedade Deportiva Tirán tamén fixo un gran papel nesta contrarreloxo. Ao final, un tempo moi respectable do equipo de Moaña, foise ata os 15 minutos e 37 segundos, máis ou menos estivo no seu papel, interpretou o seu papel neste campo de regatas. De momento, tranquilidade e unha posición na xeral realmente envexable, tanto para eles como para Cabo.
Sí, a ver, Tirán empezou fortísimo a tempada, igual que Cabo, tuvo con respecto a Cabo esa suerte sempre do segundiño, que sempre dicimos nós, a suerte do segundo a favor, que é puntiño a puntiño. E a verdade é que fixo dúas regatas moi interesantes, tanto onte como hoxe. Aí estamos a ver a Hondarribia que gañou na contrarreloxo. Hondarribia que gaña en Maraberto, que gaña en contrarreloxo, que gaña en Ría, que gaña en Río. É un espectáculo como raro. Todo o mundo coincide nesa apreciación, Pablo. Teñen unha elegancia e un xeito de remar que fai únicos e que, bueno, sexan unha envexa para calquera que lle guste este deporte. Pois aí estamos a ver a Hondarribia celebrando a vitoria do sábado e tamén celebraría a vitoria do domingo nun campo de regatas que non sei se queredes, se odiades, se soñades con el, se tedes pesadelos. Portugalete. É un campo de regatas que non o sabes por onde afrontar. É que a diferencia da primeira a terceira serie totalmente, de feito, veuse na retransmisión. A retransmisión foi o Cabo da Cruz o máis rápido no último longo, creo que fixera 5 sobre 5:10. E o máis rápido na quenda de honra fixo 4:40 no último longo. Son 30 segundos de distancia nun longo. É que colles todo a contracorrente, non? Cabo tuvo que remar, ou, bueno, todos os da primeira tanda, corriente a favor que estaba baixando, tes que ir para as boias de fora, polo medio do campo de regatas, volver polas márgenes. Sin embargo, despois, por exemplo, Hondarribia remou Camarea xa totalmente parada. Aí estamos a ver, eu creo que estos gráficos son os interesantes. Como queda a parte central do río, bueno, non sei como chamarlle, se río, ría... Sí, eles chaman de ría, pero ao lado das nosas... A marxe central que quedaba totalmente inutilizada. Estos son imaxes da primeira quenda, onde chegou Ciervena por detrás de Cabo. Cabo remontou, como sempre fai, no último longo, e despois Samertolameu estivo máis preto ca nunca en toda a temporada de Portugalete. De feito, estivo por diante durante 3 longos e medio e se perdeu por 2 segundos esa posibilidade de ter sumado un punto máis que Portugalete. Eu creo que é na batalla na que se ten que centrar Samertolameu. Se ve que están dando pasiños cara adiante, e seguramente pois cheguen a meterse na batalla, pero coa diferenza de puntos que xa hai... Complicado. Claro. Estamos a ver imaxes da segunda quenda, onde estaba a Sociedade Deportiva Tirán, onde foi unha quenda igualadísima e que non sei se decidiu polo sorteo dos carreiros, porque gañaron quen ía pola 1 e quen ía pola 4. Sí, era o que falábamos antes, non? A parte de ter a suerte cos carreiros, que para min hoxe nas primeiras tandas as mellores boias eran a 1 e a 2, despois cambia por completo. Unha vez que cambia a marea, as boias centrais, como demostrou Hondarribia, é que é totalmente diferente. Cambias totalmente rumbos de regata. Meira tuvo que facer, o igual que Portugalete, unha chea de metros a maiores para poder remar en igualdade de condicións. E aí é onde, polo menos, Portugalete sí que está en este campo habituado a entrenar e tal, e pudo sacar ese último largo partido. Estamos a ver un detalle que lle pasou a Urdaibai, realmente está coa temporada cruzada Urdaibai, a rotura dun fingadeiro, custoulle 3 segundos, todo o mundo aventuraba unha batalla, Urdaibai, Hondarribia, Orio, Caico igual nunha segunda posición, pero realmente non está a ver tal batalla. Non, vai a ser un monólogo total, pero bueno, aí pasa un poquinho como aquí en Galicia nas dúas ligas, que hai un claro dominador e despois a batalla sí que está do primeiro posto cara abaixo. É o exemplo Hondarribia, Chiqui, para todos os clubes, mesmo adestrador, non sei, de 12, 15 temporadas, confianza, mesmo remeiros... Confianza en un proxecto, non? Mikel Orbañanos leva aí moitos anos de entrenador, ca mesma filosofía, teñen a mesma filosofía de traballo ano tras ano, eso está lle dando uns resultados impresionantes, un pouquiño que falábamos, todos os anos teñen a continuidade do bloque, unha baixa, dúas baixas, compensas con altas de calidade, como a de Jurgi este ano, iso é importantísimo. Un bo traballo de canteira tamén, porque... Se están metendo rapaces do 91, 92, 93... Reinera B, que falábamos antes tamén, podes surtirte de ter dúas traíñas para poder competir. Entonces é unha ventaxa bastante grande. Pois deste xeito está a clasificación na Liga ACT. ¡Campeón! Muy bien, calla, normal, que no puedo, joder. ¡Atrás! ¡Atrás, que no es normal! ¡Ah! ¡Atrás! Te cuelgo el teléfono, me cago en Dios que está el árbitro detrás y no dice nada. ¡Va! ¡Va, estribo! ¡Va! ¡Ay! ¡Ay! Pero no
Bueno, dicía clasificación, pero non. Antes tiñamos aí esas imaxes do pique terrible que houbo entre Kaiku e Urdaibai, que aproveitan calquera lea, xa escoitaban. Ese que escoitaban, ao principio, era Zorinaga, o patrón de Urdaibai. Non sei a quen estarían dirixidos eses improperios, pero realmente son como a, non sei se dicir, a auga ou aceite. Sí, bueno, Kaiku e Urdaibai. Podemos ver como Gorka lle dicía, non, que tiñan a popa pegada, ou perdón, a proa de Kaiku pegada ao cu, como quen di. As imaxes de antes escoitaba esa Zorinaga dicindo mentras o árbitro non diga nada, ti síguelle dando. Non sei hasta que punto, porque se fora un día de mar igual lle cortaba sola ou tal, pero bueno, non sei hasta que punto teñen un pique aí impresionante, bueno, entre eles andan. Bueno, é un enfrontamento eterno ese. Cada mínima oportunidade hai lío. Bueno, pois ese pique, non sei se dicir San, que houbo entre Kaiku e Urdaibai na regata de hoxe en Portugalete. Agora sí, clasificación da Liga San Miguel. Liderada por Hondarribia, xa o ven, máis 12 con Urdaibai, 81 Hondarribia, 69 Urdaibai, 58 Orio, cuarta Tirán con 55 puntos, Cabo da Cruz que baixa a sétima posición con 49 puntos, pero a só 2 do quinto posto que ocupa San Xoán e San Bertolomeu que segue ocupando esa derradeira posición con 7 puntos. Xa resopla Chiqui con esa proba en Noja. E antes de marchar, quero vos poñer unhas imaxes que non teñen que ver con traiñeiras, pero teñen que ver con mar. E a ver se na comparación, algunha vez na traiñeira vos pasou algo parecido. Iso que vedes aí é Mundial, Campeonato do Mundo de Surf, un tiburón que ataca a un dos mellores surfistas que hai no mundo. Non sei se algunha vez, nalgún adestramento... Non salí en Mera, en ocasións, tampouco é algo moi habitual. Sí que temos compartido adestramentos con touliñas. De repente igual se pegan así un bote ali ao lado, pero bueno, non chegan a atacarnos. Non sei, bueno, sí, bueno, se algún susto... Algún susto, sí, eu acordo un entrenamento de trainerillas en Castro que levamos por diante unha vaca. Pues como cunha vaca? Debeu de caer coas riadas ou algo por un barranco abaixo, estaba a flote. E non a vistes? Eu non a vi, o patrón, ainda menos. Tropezamos con ela, claro, miras e ostras, de unha vaca e diste, concho. Pois a verdade é que... Ah, bueno, eso pásache aquí e leva 13 remazos fijo, O tiburón? Non sai vivo. Bueno, pois unha imaxe, dende logo, non sei se decir refrescante, coa que imos a rematar este programa en Xogo Traíñas. Bueno, imos a despedir os nosos convidados. O primeiro, Chiqui, que o que esperas daqui ao final de temporada? Que metas te marcas? Estar en esta loita que estamos, non? A ver se ojalá nos podéramos consolidar en tanda de honra. Está difícil porque temos loita con Coruxo e Vilaxoán, pero estar en esta loita que para nós é bonita e fainos ser mellores ainda. Pablo Cibeira, de Meca, de Mera, Pablo Cibeira, de Mera. Sí. Que obxectivos vos marcades en Mera? Pois o obxectivo é acabar a temporada o mellor posible, a poder ser, se algún día pois tiveramos esa sorte de deixar unha treñeira por detrás da mariñeira nosa, pois sería un soño tremendo. E sería un premio tamén a todo o esforzo que está facendo o noso remeiro, sino toda a xente que está ali en Mera traballando para que isto sexa posible. E isto non vai ser cousa dun día, non? Non. Dísme que isto vai a continuar no tempo. Moitos anos. Moitos anos. anos. Esa é a mentalidade, a atitude e o obxectivo. Ojalá.
Pois, Ojalá. o gallá. Dende un xogo de traíñas hai que aplaudir estas iniciativas e estes clubes que teñen ese atrevemento e esa forza para sair ao mar. Chiqui, moitas grazas. Pablo, moitas grazas. Graciñas. E a todos vostedes por estaren aí. O vindeiro domingo voltamos no En Xogo Traíñas.